14 empresas se presentaron ao concurso de adxudicación das obras do Gorgullón. A oferta máis económica é de 1.209.000 euros da empresa Oresa e a empresa mellor valorada é EC Casas. A obra estará financiada nun 80% polos fondos europeos de desenvolvemento regional. De momento, dende o Concello, anunciaron nesta xornada que non poden propoñer a ningunha empresa porque a proposta puntuada en quinto lugar entrou en baixa temeraria, polo tanto, teñen que pedir que a xustifique. González Carballo informou que todas as empresas, ademais de facer unha oferta económica correspondente, se comprometeron a facer melloras formuladas polo Concello. Todas as empresas, ademais de facer a oferta económica, se comprometen a facer as melloras que propuñamos. As melloras que propuñamos eran o acondicionamento do entronque coa rúa da estación, en frente de autobuses, que tiña o que, digamos, está valorado en 90.000 euros. E tamén a mellora do pavimento da banda central, que está valorado case en 50.000 euros. EC Casas é, polo tanto, a empresa de momento maior valorada para a adxudicación destes traballos que estarán financiados nun 80% polos fondos FEDER, uns traballos que dende o Concello agardan comezar a inicios do mes de setembro. Agardamos que antes de final de mes xa este xustificada a temeridade, xa se reunirá a mesa e xa vai a Xunta de Goberno a adxudicación desta obra, para poder empezar pois no mes de setembro sin maior problema. Como vos decía outro día, temos especial interés en que as obras empecen no mes de setembro, porque así hai unha coincidencia bastante grande no tempo con Virxen do Camiño. E así, pois, os veciños terían as obras conxuntamente, co cual entendemos que eliminarían certas molestias, non? Uns traballos que consistirán na construción da plataforma única, inverterase o sentido de circulación, o Camiño de Santiago quedará sinalado cunha cor e pavimento diferenciados entre a calzada e a beirarrúa, luces LED, renovarase o alumeado e vais a aproveitar a obra para incorporar novos servizos.